Despois de varios anos e reiteradas promesas incumpridas, os veciños de Rianxo retomaron onte martes as concentracións diante do centro de saúde para demandar melloras na atención primaria que se presta neste centro. Na movilización tomaron parte medio cento de veciños que volveron a reclamar a cobertura das prazas de médicos ao 100% e a recuperación do reforzo do servizo de pediatría, pero principalmente por a dotación do PAC a tempo completo. Despois da manifestación que fixéramos en novembro do 2024, houve unha promesa de que ese PAC se iba a poñer en marcha e, de feito, nos dan a razón de forma encuberta, porque a realidade é que todas as tardes hai un médico ou unha médica, cada día un diferente, pero hai un médico ou unha médica para atender as urxencias. Non é un PAC de verdad, non é un PAC completo ao 100%, porque falta o persoal de enfermería. Cando os pacientes que veñen ao PAC necesitan ser atendidos por unha enfermeira, pois as enfermeiras que atenden son unha das dúas enfermeiras que está facendo a súa consulta. Temos que ter en conta que o PAC non só atende pacientes que veñen aquí por unha urxencia, sino que tamén cando hai unha urxencia fora, por exemplo, na autovía, o médico ou a médica que está para urxencias ten que salir con esa enfermeira e a veces esas saídas son de 2, 3 ou incluso fai pouco unha de 4 horas porque tens que chegar ao sitio, a veces a situación é complicada e despois volver. O caso de Rianxo non é un caso alleo á problemática que existe en toda a área do Barbanza. Pobra Perdú, en estes momentos falta unha médica de atención primaria de 6, Ribeira, que sí que se incorporaron 5 médicas novas, pero sigue faltando unha de 14, sigue sin matrona de tarde, de 2 matronas que hai no centro de saúde desde setembro, e sigue sin unha pediatra das 4 que están desde fai máis dun mes. E a guiño que das 2 médicas unha non está traballando, que non estaban cubrindo, pois, bueno, as concentracións parece que dan resultado porque este mes sí que non hai unha segunda médica a tempo completo, pero todos os días hai unha médica 4 ou 5 horas pola mañán para cubrir esa médica que está de baixa. Dende a plataforma tamén valoraron moi positivamente a movilización multitudinaria celebrada este pasado domingo en Compostela. Segundo eles, a única fórmula para conseguir que se lles escoite. Ali estuvemos, creo que berramos alto e forte e que nin a chuvia, nos dá igual que a chuvia ou que a sol. Nos, cando temos que reclamar unha sanidade pública de calidade e equidade, porque a razón de que estemos máis as plataformas de sitios pequenos é porque a equidade se ve atacada cando, dependendo de onde vivas, tes mellores condiciones na sanidade pública, e iso non pode ser.